As rúas do Concello de Ribadeo lucirán diferente a próxima fin de semana. Volverán a principios do século XX coa celebración da cuarta edición do Ribadeo Indiano, a festa de recreación histórica que converterá a localidade mariñá na sociedade de fai 100 anos. Arrancamos en Ribadeo, pois creo que de un xeito, en certa medida, pois pensando na recuperación da nosa historia, quizá é parte dese éxito. Máis de 40 actividades para rememorar o legado dos indianos a través de conferencias, pasarrúas, obradoiros de baile ou actuacións musicais. Unha cita na que tamén se celebra unha edición máis do Festival de Habaneras. Veremos pois esa multitude de actividades, de talleres, de iniciativas para pasar nunha agradable fin de semana nunha fermosa vila da Mariña na que poderemos tamén coñecer a historia e, polo tanto, recoñecernos a nos mesmos. Unha volta ao pasado que é posible grazas ao traballo en conxunto do Concello, Deputación e diferentes asociacións. É unha cita homenaxe á emigración. Todo o mundo se transforma nesta vindeira fin de semana do 7, 8 e 9 para vivir en Ribadeo pois como se fora un recuncho máis de Cuba ou da Argentina ou de Uruguai ou de calquera outro dos lugares destino de emigración, sobre todo no século XIX e primeira metade do século XX. Un paseo polo Ribadeo de fai un século que, como cada edición, espera ser un éxito.